Esta foi a vida de Don Paco. No 1913 llegou este abogado en mestre. Vilanova de Lourenza foi a súa vila natal. Casou con Evelina Arbella, o galeguismo levou unha cadea. Francisco Fernández del Riego moito agarimo creou o día das letras galegas. En esta data, pasados 60 anos, os galegos queremos honrarlo a él. Na Fundación Pensol, na Real Academia Galega, una editorial galaxia, gozaron de su magia. Cos ollos do noso escrito, miraba a Galiza no espello. Francisco Fernández del Riego con moito agarimo creou o día das letras galegas. Por facer unha norma, animou a grandes autores a publicar a súa obra. Con case 100 anos en Vigo, deixou un legado infindo. Francisco